Tú sabes que neste mosteiro hai unha lenda preciosa, a do Santo Ero. Dice a lenda que o Santo Ero foi o fundador deste mosteiro. Estes era un noble, guerreiro, claro, que andaría por aí, sabe Dios, tendría moitos pecados de... Bueno, esta xente despois de haber feito as que había, que facían? Metíanse a monxas e fundaba un monasterio. O Santo Ero ven pa aquí a ver se perdonaban os pecados. Unha cousa parecida ao que fan os millonarios que non pagan os impuestos e despois regalan unha cousa para a sociedade, entendes? Que se pagan impuestos... Pidindo perdón. Pues algo así. Contan que o San Ero é un home moi devoto e sempre lle está pedindo a Virxen a ver se lle enseñaba como era o Edén, o ceo, o paraíso. O tema é, dito isto, o tema é que o Santo Ero un día saeu a pasear aquí ao lado do mosteiro, nun rego que baixa por aí, hai unha carballeira, e dicen que o santo mirou un paxaro, outros dicen que un merlo, alá na iglesia viches que tiña unha... A pomba. A paloma, sí, a pomba. E entonces o tipo parece que se quedou así traspuesto, como quedamos moitas veces nós, pero cando desperta dese soño o tipo volve ao monasterio, ao San Ero. Que pasa? Cando chega, ele xa nota algo raro, as ventanas non eran as mismas, o monasterio había cambiado algo, e peta na porta, o recibe un monxe dos que estaban no mosteiro e di: e usted en que podíamos axudarlle? Que quere? Como que quere? Eu son Ero. E o monxe que non sabía, pero era o que? Eu son o abade, do monasterio. Do monasterio. Entón o monxe dice: eu vou chamar aos outros e ven, e aquí e tal. E os monxes efectivamente dicen: home, Ero o que o fundou? Sí, é que desapareceu un día, saleu a dar unha volta polo monte e o tipo non apareceu máis. Entonces deronse conta de que a siesta do paisano dura 300 anos. Pasarase de volta esa siesta, O tema é de que parece ser que o Santo Ero nese mesmo momento xa morre, non? Esa é a lenda, tanto curioso, 300 anos de quedar traspuesta. De siesta, uf! Cuidado. Un pouco fuerte, é o frío que fai aquí, porque de neno, os que éramos de Pontevedra, mirábamos o Castrobe, que é onde está este mosteiro, dicían: o inverno énchese 3 veces de neve. Entonces, fíjate ti, se só acordamos nos de nenos o cambio climático e tal, fíjate ti, fai no ano 1100 aproximadamente, ou 1200, o frío que faría aquí. Bueno, vamos agora a mirar os gatos? Vamos a mirar. Pois veña, vamos a mirar os gatos. Seguimos. Vamos. Ai, vamos alá.